A Xunta de Galicia ten en previsión a humanización da PO 308 á altura da Barca no Concello de Poio. Trátase dunha actuación moi demandada pola cidadanía, que en continuas ocasións denunciou a perigosidade e a densidade de tráfico que soporta este vial. E creo que é unha actuación importante, primeiro porque entronca co que xa se ven facendo dende outras partes do Concello, e despois porque é unha zona moi poboada. Estamos falando de casi 10.000 veciños que se van ver directamente beneficiados por algo que cada vez se demanda máis, que é seguridade viaria e a posibilidade de desplazarse a pé ou polos sistemas de locomoción que cada vez se usan máis e que necesitan este tipo de vías, este tipo de sendas para poder facelo. Este proxecto podería incluirse nos orzamentos pro vindeiro ano, o que permitiría licitar a obra no primeiro trimestre e que comece a executarse ao longo do 2025. Hai un proxecto que está prácticamente redactado, que o Concello lle entregará á Xunta de Galicia e se se entrega a tempo, que según me dio o alcalde vai ser así, imos intentar introducilo nos orzamentos que a Xunta de Galicia xa está elaborando e vai ter aprobados como todos os anos. Para eso sirve ter orzamentos, esa diferencia entre facelos ou non facelos. A Xunta de Galicia os falle, por lo tanto, ese tipo de investimentos se poden introducir. Rueda fixo este anuncio durante a inauguración das obras de humanización do Porto de Raxó. A intervención contou cun orzamento de algo máis d'1 millón de euros, dos que a Xunta chegou ao 70% e o Concello o 30% restante. Falamos dunha transformación tan importante nun sitio con tanta sensibilidade e, sobre todo, unha actuación que vai a mellorar o que é a calidade de vida dos veciños e das veciñas, dos visitantes, dos turistas e de todas aquelas persoas que, en este caso, se achegan ao noso concello. Creo que todos temos claro que esta actuación mellorou a calidade de vida, que transformou Raxó, pero algo moi importante, o transformou sin perder a súa esencia de pobo e vila mariñeira. Facer cousas que ainda non estaban feitas, e ese convenio é para iso, e despois, efectivamente, toda a mobilidade peonil que se chama agora, toda esa posibilidade de cambiar travesías perigosas por aceras transitables, donde os veciños poidan ir con tranquilidade, só hai que facelo. Segundo o presidente autonómico, estas actuacións favorecen a chegada dun turismo de maior calidade.